hai demasiada distancia entre o que debería ser e o que está sendo nas escolas. Por dous motivos. Primeiro, sen ir máis lonxe, os dispositivos non están permitidos nas aulas. Non lle permitimos aos rapaces que os traian porque temos medo dos acontecementos desagradables que xurden moitas veces coas redes sociais. Así que mal vamos. En segundo lugar, porque non é solamente traer este dispositivo á aula. Significa que os roles de onde están os contidos, que é o que se avalía, son moi diferentes. E, polo tanto, non só é axustar un contido, é axustar tamén as pedagogías e os sistemas de avaliación. Antes de abordar o que entendo eu por un bo uso dos tablets na escola, sí que querería facer algunhas precisións. A primeira, definir de que tipo de tecnoloxías móviles estamos falando, cales son as tecnoloxías móviles axeitadas para utilizar na escola. Neste sentido, dos cuestións moi importantes. A primeira, que temos que utilizar dispositivos institucionais, é dicir, que non pode depender o uso na aula de dispositivos móviles da disponibilidade ou non do alumnado deste tipo de tecnoloxías, é dicir, dos seus recursos persoais ou familiares. Por qué? Porque temos que garantir que todo o alumnado, independentemente do seu poder adquisitivo, dos seus recursos, teña posibilidade de acceso. Isto só se garante se no centro dispoñemos de tecnoloxías institucionais para todos. Non quere decir unha por alumno, pero sí para que todo o mundo poda facer uso delas. Un segundo elemento tamén respecto a que tecnoloxías ou que tipo de dispositivos móviles temos que traballar sempre con diversas marcas, diversos sistemas operativos, é dicir, non podemos traballar cautivos dunha determinada marca. Esta é unha idea importante tamén, sobre todo a administración educativa, no que é a adquisición deste tipo de tecnoloxías, porque na realidade da calle, da rúa, na realidade do traballo, o alumnado vai atopar todo tipo de marcas, todo tipo de tabletas, todo tipo de medios e sistemas operativos, e temos que preparar para usar un medio, non para usar unha determinada marca. Dito isto, tamén quero facer referencia a un dilema ou problemática habitual cando falamos de móviles, de dispositivos móviles, que é o acceso temprano a un teléfono móvil de carácter persoal polos menores. Neste sentido, eu teño unha idea moi clara que é que non é necesario que un menor dispoña dun teléfono móvil para aprender nin para o seu uso persoal. É dicir, que no centro non é necesario dispor deste tipo de tecnoloxías, nin siquiera por cuestións de seguridade, que son as que moitas veces os pais e nais alegan para xustificar a adquisición dun teléfono móvil para un menor, porque cando un menor está nun centro está custodiado por un profesional e non require ningún tipo de comunicación complementaria. Ao contrario, dispoñer deste tipo de tecnoloxías de carácter persoal no centro provoca moitas disrupcións, problemas de atención, problemas moitas veces incluso de exposición excesiva a riscos na rede por unha disponibilidade constante, etc. Vistas as dúas anteriores, introdúcese un factor, a urxencia. É urxente darlle a volta a isto, porque do contrario, o camiño que vamos ter que desandar aínda vai ser moito maior. Falar dun uso adecuado das tecnoloxías móviles no proceso de ensino, por suposto que este tipo de dispositivos poden mellorar e facilitar os procesos de ensino-aprendizaxe, pero para min isto depende de 4 elementos. Primeiro, que se faga un uso diversificado dos medios, destos medios, é dicir, diversidade de medios, diversidade de recursos digitais, diversidade de usos, crear, comunicarse, informarse, non limitarse aos usos máis tradicionais que é localizar información na rede. Un segundo elemento é que o uso dos tablets debe estar orientado sempre a un obxectivo pedagóxico, é dicir, introducir unha tecnoloxía por introducila non ten sentido nin paga a pena, sino que debe estar sempre supeditada a unha actividade concreta, a un propósito do docente. Tamén hai que facer uso destas tecnoloxías de unha maneira equilibrada, é dicir, me refiro á capacidade de autorregulación do propio alumnado na exposición dos tempos e das interaccións que promoven este tipo de tecnoloxías e, finalmente, un uso seguro, é dicir, temos que axudar ao alumno
a ser consciente dos riscos que comportan as tecnoloxías móviles, sobre todo pola súa vinculación á conectividade a internet, e facele capaz de prevelos, de actuar con prevención e de asumir estes riscos e afrontalos con éxito en caso de que cheguen. Concluindo, máxima urxencia, moitísimas cousas por facer, bastantes dificultades polo camiño, un reto increíble.